para vir a xuntami, para vir a xuntami, baila baracara, baila baracara, baila baracara, galopín. ¡Brava! Que hora é? 7:50 minutos da tarde, sexan benvidos á mellor sección da televisión mundial, que son os trucos de cociña deste home estrela da televisión, José Luis, do restaurante Cabanas de Lalín. Os meus brazos, José Luis. Venga, ¿qué tal estamos? Ven. Saúdanse, apreta. Ay, no me mantuses, Concho. Ay, como me presta a mí, como me presta. Bueno, ¿qué tal, José Luis? Muy bien. ¿Qué tal, Gracias a familia? Dios, muy bien. Traballo ben. Traballo moi ben. Traballo teder da bondo, non? Esta época é unha locura, a verdade que é unha locura. Merdo cocido aquí en Lalín. Bueno, Que che vou contar, Deixemos ese tema, que iso ten miolo. Empezou a chorar. Que te parece, José Luis? Simos xa con esa sección que vai dentro da sección que pode ser mellor que a propia sección en si mesmo, que é Pregúntalle a José Luis, unha sección que fai a xente desde as casas mandando as súas preguntas, as súas dúbidas, polo de agora gastronómicas. A que teléfono, José Luis? 618 483 00. Espectacular. Moi ben. Vallao, pois imos xa coa pregunta desta semana. Dime, manda, dame cousiñas. Imos coa pregunta desta semana que a fai María desde a Laracha. E pregunta María, José Luis. Dime. Son intolerante ao glute. Hai algún xeito de facer biscoitos en fariña? Grazas. A min isto así, de primeiras, parece unha marcianada. Un biscoito sen fariña, iso non é posible. Sí, hai cousas que É se poden posible. facer. Estarme dicindo que é posible? Sí. Adiante, José Luis. Mira, de feito vamos a facer o que é un brownie de chocolate. Un brownie. Un brownie. Brownie. Un Rolling on the brownie. Un brownie de chocolate sen fariña. Mano, Isto, mira. Aí estamos, David. Aí estamos, fai os coros. Este é un trebello. Mira que trebello. Pero isto... Este é un trebello, chaval. Espectacular. Ti te metes non os traes, tía. Pero canto vale este trebello? Bueno, é que ti vas E quítallo o corazón, é todo. Pero iso é Mira, fantástico. unha mazá que nós empezamos a falar, eso. Mira, unha mazá. Pero ese aparato é unha Mira, fantasía. unha mazá, mira, parece un acordeón. Unha mazá, Unha mazá, veña. vamos alá. Pero ese trebello é de outra división. Vamos ca reserva. Veña, vale, cala a boca, veña. Unha mazá pelada e sen corazón. Exactamente, sen corazón. Un ovo. Un ovo. Vamos alá. Que máis? Cacao en pó. Cacao maravillao. Maravillado. Efectivamente. Dúas así, que este Dúas rico. culleradas Exactamente. colmadas, xenerosas. Unha porque de azúcar pequena, mira, pouca cousa de azúcar, Pouquiño que azúcar. non fai falta. Non leva fariña e leva pouquiño azúcar tamén. E media cucharada de levadura en pó. Media. Eso é. Con media chega. Chega. Bueno, chocolate botamos da bondo, porque nesta cociña non hai, que non hai nesta cociña? Miseria. Nunca. Non pode haber miseria. Nesta cociña non hai miseria, por E agora favor. dámolle rock and roll. Rock and roll, zumballe. E zumballo caneco, e o caneco zumba. E zumballo caneco, e o caneco zumba Moi e bien, zumba. aí estamos. Tritúralo todo, non? Ben triturado. Moi bien. Aí. Recordamos que estamos a facer un biscoito sen fariña. Sen fariña, Un brownie ou browning, según como Browning. che guste, sen fariña. Bueno, un biscoito. Unha lambonada de chocolate. Sen fariña. Trituramos todo, moi ben triturado. Dalle. Non escatimes en potencia. Rolling on the ring. que ten que quedar moi ben triturado. Moi ben. Xa. Epa. Quedaches conforme ca Bueno, eu que sei. malleira que lle meteches aí. Eu creo que sí. Veña, perfecto. Agora precisamos Moi ben, vale. un molde pequeniño, non? Sí, un molde pequeno. Perfecto. Si queremos que sea máis grande, máis grande. Perfecto. Eu tiña aquí unha espátula e Teño alguén eu, me que levou. estou tocando música. Estate quieto. Vale, xa estou quieto. Estate É que non quieto. podo tocar nada, muchacho. É que non Vale. podo tocar nada. Vale, vas botar unha capiña, non? Mira, aí estamos. Mira. Aí temos unha capiña. Moi bien. Metemos unhas nociñas, mira. Unhas noces boas. Hombre. Unhas noces se pode ser do país moito Hombre. mellor, que temos unhas noces aquí en Galicia que non lo Nin queremos. California, Nin California, nin Miami, nin Ohio. California. As mellores daqui. Sin lugar a duda. E agora Mira, metemos outra capiña. Aí, dobre Outra capiña capa. por riba. Por Min riba. madriña. Sexan de onde sexan as noces, boa capa Aí de estamos. mejunje. Limpiamos ben. Aí, home, aí. Efectivamente. No, hai Mira, fartura. Un cachiño de Pero mazai. dalle o toque, ese cacho de mazá tamén lle dá. Hombre, claro. Efectivamente. Vale, Moi ben, que máis? dámoslle aí. Isto xa chubo quitar. E unhas perliñas. Bota de- perlas. Unhas perliñas de chocolate negro.
metémolo no micro. Son azafaifas. Ajá. Ah, mira, o meu trevello. Ala. O meu trevello da semana pasada. É verdad. O Patateito. No, de O outra Patateito. Utilizo José Luis, pillámoslo. É que funcionou. Critica os meus trebellos, pero despois emprego, sabes? Despois, oye. as agochadas emprego. os meus trebellos. Claro. Pillamos, Algo así, pillamos de a vez en José cuando. Luis. Vale, ya 4 está. minutos ao microondas. Exactamente. E mira o que temos, mira. E teríamos este resultado. Sí, para. Para, home, si das a volta que... Ah, non queres darlle a volta. Home, si, damos a volta, pero hai que poñelo con sentido. Cun Veña, xeito, pues, claro. ti como queiras. Ai. Adrián, hoxe Aí o levas. temos. A cousa a criticar. Hoxe levas. A cousa a criticar. Colle un coitelo, que isto hai que probalo. E teño claro. pouco tempo, quero probar. Pero tanto non. dalle. A ver, a ver, a ver. Concho, déxame o tempo a cortar. Oh, Sí? Brownie. mira, aquí a mazá, está riquísimo. Isto está joder. espectacular. Joder. E non ten fariña. Na maravilla. É que non ten fariña, é moito Pois ollo. aquí temos unha receita dun biscoito de chocolate sen fariña. Que maravilla. E con cafetiño, está de muerte. E que che parece, José Luis? Imos con esa sección que vai dentro da sección, que vai dentro da sección e que pode ser mellor que a propia sección en si mesmo, que é Probando Trebellos con José Luis. Mete música, compañeiro. E dalle baile, José Luis. Dalle a la vai, se estropeou todo. Se acabou con chin tópalo. Gusta mo. Dalle baile, mete baile. Dalle baile. Epa, aí estamos. Se ve que de baile. E hoxe traigo unha fantasía espectacular. Isto é un antes e un despois Se te lo complica. na seguridade nas cociñas que se chama Relayator. Estamos a falar do Relayator. Escoitade ben ese nome, Relayator, porque cantor de vos non deixaste los dedos intentando relar allo. Eu teño que recoñecer que algunha vez deixei un cachiño de dedo intentando relar allo, ti tamén, verdade? Isto é bo pastiritas. Pastiri. Acabamos co negocio das tiritas. O deixar un cacho de dedo cando queremos relarallo, acabouse co Relayator. Imos aló, a facer a proba. Collemos un dente de allo, metémolo dentro, poñemos de tapón. E agora que facemos? Aí estamos, José Luis, cooperando. Aínda que non che guste esta sección, cooperando. Moi No, ben. sí, E amigos, agora relamos. Así, relamos relava, co así, así. Relayator. E que temos? Ollo. Que? O que temos é allo en chip. Isto non o biches ti na vida, José Luis. Allo en chip. Isto non o biches ti na vida. Acabas de alucinar. Oye, Acabas de alucinar. Pero que Quero vive un probar bon ti. chip. no. Dalle ti. No. Dalle ti, doulle eu. No, dalle ti. Doulle Por Dios, eu. dalle, E volveslle dalle. dar, mira. No, no, ven. E máis. No, allo no, relado. efectivo é. Isto é unha auténtica fantasía. Funciona. Recomendamos Sí, sí, José sí. Luis, o sorprendido. Relayator. Fai tempo que... Queres que che diga o prezo? Non sei, pero fai tempo que... €1. Que non trae un tremello que tan, funciona. tan efectivo. No, a Exactamente. semana 50 pasada funcionou, céntimos. Calera, xa non me O Pataqueito estaba en ronda. sí. Eh. No, pero non foro da pataca. Sí, foi. Sí, no, vale. 1,95, máis que recomendado. O Relayator, non volveredes a mancar un dedo. Dito isto, na seguinte conexión, máis truquiños, ese se pode. Millores. Estamos.